O Concello de Lousame segue a apostar polo reforzo das políticas de conciliación. Este verán, o Lousame Concilia arranca cunha importante novidade, posto que será gratuito para todas as familias do municipio. Por primeira vez no Concello de Lousame vai ser totalmente gratuito para os usuarios, vai estar subvencionado tanto pola Xunta de Galicia como polo Concello de Lousame. E pola miña parte, felicitar tanto o Departamento de Servicios Sociais como de Igualdade por estas iniciativas que ademais levan a cabo durante todo o ano en diferentes actividades, como comentará agora a concelleira, e co compromiso que temos que ter de seguir mantendo e seguir cada vez que poidamos ir axudando cada vez máis aos pais e que teñan fillos neste concello para facilitarlle a conciliación laboral e que, digamos, que ter fillos en Lousame e criar fillos aquí no rural sea algo máis sinxelo. O programa, dirixido a nenos de 3 a 16 anos, desenvolverase nas instalacións do CPI Cernadas de Castro durante os meses de xullo e agosto en horario de 9:30 a 2:30. Non será o único que teña lugar no Concello, que destaca pola ampla oferta de conciliación que ofrece durante todo o ano. Lousame Concilia únese a outros servicios que temos aquí no Concello, como pode ser o centro de día, como pode ser o PAI Lousame, tamén vamos a ter agora no verán, está por definir as datas, pero há unhas leisure activities que estamos tendo xa dende hai anos, e tamén, por suposto, o tan esperado verán activo 2026. Agora, centrándonos no Lousame Concilia, este servicio vai a ser como os anos anteriores, os 2 meses de xullo e agosto, en período de 9:30 da mañá a 2:30 da tarde, e vai a ser outra vez no CPI Cernadas de Castro, nas instalacións do colexio, para que os rapaces poidan ter un espazo amplo onde disfrutar tanto de xogos de auga como de outros tipos de xogos que preparan os monitores. O prazo de inscrición estará aberto ata o 7 de xuño para menores empadroados en Lousame. De non cubrirse as prazas, abriríase unha segunda quenda para non empadroados. Para anotarse tan só é preciso cumprimentar e entregar o impreso correspondente, que as familias poden recoller tanto nos servizos sociais de Lousame como descargar na web municipal, acompañado da documentación requirida.